barquiño. Agora convidámolos a que voen con nós e desde Nigrán, cun aparello moi pequeno pero con moitas posibilidades. Luis Fiuza, moi bo día, a ver se o digo ben, creo que se chama Octocopter, pero realmente que é, en que consiste e que fai? Que tal? Bos días, Tati. Pois hai dous exactamente e despois imos explicar o seu funcionamento. Pero estamos no Pazo da Touza e para que vos fagades unha idea na casa é un concepto de imaxes aéreas, unha empresa de aquí galega que se creou ademais en tempos difíciles, pero que está facendo algo que é moi importante, vale? O que está facendo exactamente é popularizar as imaxes dende arriba, é dicir, se antes pois tiñanse que contratar a grandes empresas e grandes produtoras para algúns eventos, pois para facer seguimentos televisivos que todos coñecemos, como voltas ciclistas, presencias internacionais ou algo así, agora, con este pequeno aparatiño podemos facelo mesmo para bodas, eventos persoais e moitas cousas máis. Así que hoxe na revista despegamos dende aquí, dende Nigrán, desde este Pazo da Touza, un sitio, a verdade, que moi fermoso, e imos a falar deste aparello. Moitas cousas que contar e un xeito moi sinxelo. Bos días. Bos días. Iniciamos o despegue? Iniciamos o despegue. Bueno, non sei se o expliquei moi ben, pero a nivel técnico xa estades vos para contar un pouquiño máis do que se trata esto, non? Este aparello que pode recoller imaxes aéreas e, sobre todo, que podemos achegalo a prácticamente todo o público, non? Sí, eso está estudiado, es un equipo profesional, yo lo llamo una cámara con alas, para que todo el mundo lo entienda. Y bueno, es un helicóptero, como estáis viendo, en este caso este, de uno de los que tenemos, tiene 4 hélices, es muy estable, porque las imágenes que grabamos son imágenes de todo tipo, para empresas, para vídeos promocionales, para televisiones, para lo que realmente se necesite desde arriba. Estaba pensando eu, por exemplo, neste lugar que se poden organizar seguro que moitas bodas, a que non lle gustaría ter pois imaxes hasta mesmo aéreas da súa boda, non? Sí, ese es un producto que también estamos ofreciendo en nuestra productora, en porriñoproducciones.com. Y bueno, pues nos están solicitando en todas las bodas que estamos cerrando, pues nos están solicitando este servicio como novedoso que es. A verdade é que chama moita atención, primeiro, a lonxitude que pode chegar a alcanzar e tamén a velocidade a que se desplaza, non? Sí, la verdad es que sí, tiene... Pero bueno, no es el juego en sí de este aparato. Puede hacer todo lo que acabas de comentar, pero en sí los movimientos suaves son los que hacen que podamos hacer una buena grabación. La distancia puede estar pues tranquilamente a 700 metros de nosotros, porque incluso sin verlo podemos manejarlo. Tenemos unos sistemas de visualización del aparato a través de la propia cámara que lleva, lo estamos viendo desde tierra. E que despois oímos a ver eso, verdad? Sí, luego lo enseñamos. Moi ben, pois xa o sabedes, compañeiros, a ver se o deixas por aí e rematamos así. Dame un pouco de medo, pero... Bueno, compañeiros, fixádevos. A ver como aterra, porque parece mira, así mira, tan fráxil. A ver se podemos aterrar aquí. A ver, parece a ver se tan podemos fráxil, aterrar. Luis, que eu non sei. Esto non o tiñamos pactado, eh? Pero xa o probamos antes, eh? En calquera caso... É perfecto. Hoxe na Aterraxe revista... perfecta, e aquí diante, mira. Vale, aí está. Aí estamos, con cuidadiño. Perfectamente. Perfecto. Ben, Sen pois aínda incidencia teremos outra oportunidade de despegar, pero despegamos hoxe a nosa revista dun xeito ben diferente. Volvemos falar contigo, volvemos voar na seguinte conexión, vale? Moitas grazas. E agora moi atentos porque os que teñan medo a voar non se preocupen porque hoxe na revista facemos unha viaxe en helicóptero pero sen poñer o cinto, sen subir a aeronave e sen notar a presión. Iso sí, acadamos bastante altura e sobre todo sacamos imaxes impensables para un helicóptero tradicional. Luis, hola de novo e incluso calquera podería ser piloto, por exemplo, non si? Sí? Sí, efectivamente, Tati a min gústame moito esto, eh? Porque ver as imaxes que nos deixan pois desde o ceo e sen ter que subir, a verdade é que é cousa moi cómoda. Imos arrancar este aparato que concretamente se chama Octocopter. Fixádevos aí como vai collendo velocidade, antes víamos o de 4, este de 8, e ten cámara en alta definición que agora imos a poder ver como funciona. Aí, xa está en funcionamento. Pablo, boas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Bueno, a estética xa chama a atención, eh? Sí, la verdad es que sí. Dicen que es como un ovni, pero bueno, para nosotros es una herramienta de trabajo que utilizamos en nuestra productora para sacar planos aéreos que realmente, bueno, cualquier helicóptero lo podría hacer, incluso planos que un helicóptero no podría llegar a hacer por la distancia, por la altura. Antes de nada, estou vendo que levas nas mans? Que son esta especie de gafas? Son unas gafas de realidad virtual, son gafas en las que, bueno, una vez que te las pones, estaríamos viendo lo que la propia cámara está grabando, es decir, que podemos utilizar o bien en visual el helicóptero o bien a través de la imagen que nos da el receptor emisor, Desde el helicóptero. É dicir, esta é a visión que temos da cámara que vai no helicóptero? Exactamente, así vemos que realmente los planos que estamos grabando son los planos que van a quedar como planos finales, aseguramos los planos. Estaba pensando eu que o tema de estabilidade tamén está resolto, non? Porque, por exemplo, se queremos ter unha imaxe fixa, estou pensando agora pois nesta entrevista que estamos tendo, a ver se podemos hacer unha proba de estabilizar un pouco o helicóptero e ver como podemos aprecialo dende a imaxe. Imos andando un pouquiño cara alí, que estamos máis preto. ¿Qué mejor prueba de estabilización que esta? Agora mesmo, como vemos, non estás tocando absolutamente nada e o helicóptero está parado, teríamos unha imaxe máis ou menos fixa, non? Dependendo un pouco do vento. Al monitor lo vemos. Si lo queréis ver en el monitor, se puede ver en el monitor la imagen. Ai, pois vamos a velo. Vamos a chegarnos un pouco. E aí imos apreciar un pouco isto que vos tedes para facer o traballo, non? E para ver como vai evolucionando pois a distancia do helicóptero, se o plano é o que queres ou non. Exacto. Así aseguramos esos planos que os comentaba antes. Los estamos viendo directamente desde tierra. Tenemos este monitor que está conectado a la cámara del helicóptero y bueno, pues tenemos los planos, sabemos lo que estamos grabando, podemos cambiar la ubicación, hacer un paneo, dejarlo arriba, repetir planos bueno, la verdad es que es bastante cómodo. Tenemos un estabilizador en el propio octocópter, que lo que podemos también es inclinar la imagen de la propia cámara, convirtiéndolo en cenital y bueno, pues otro tipo de ángulos. Todo esto, bueno, toda la información que os estoy dando la podéis ver directamente desde nuestra página web, www.desdearriba.es, así de sencillo, www.desdearriba.es. Así a primeira vista é o que máis chama a atención sen tener moitos coñecementos técnicos tampouco, como é o meu caso, é que normalmente isto vemos pois en producións ou en eventos importantes e normalmente o custo é moi elevado. E agora estamos falando de que o estamos facendo por un custo pois moitísimo máis rebaixado do que sería un helicóptero, unha grúa ou un medio xa moito máis. Exactamente, nosotros en tiempo de crisis con esta novedad ayudamos bastante pues, a todas las empresas que quieran hacer un vídeo aéreo o añadir a su vídeo corporativo imágenes aéreas o incluso pues, para televisiones, para producciones, para cine, para anuncios comerciales, incluso para bodas, que ahora estamos haciendo bodas y los novios nos están pidiendo que grabemos las imágenes aéreas de diferentes puntos de la boda, la iglesia, la casa del novio o de la novia, incluso cuando se están tomando el cóctel en el pazo, ahora mismo en el Pazo da Touza. Pois sí, a verdade é que é ben bonito. Luis, ven por aquí que vamos a despedir. A ver se despedimos os tres, imos a controlar un pouco o helicóptero e parece Lino se despedimos hoxe dende o aire. Dalle aí a pantalliña e miramos para arriba para a nosa cámara que hoxe temos alí ben alta, ben alta, ben alta. E imos a rematar hoxe, Tati, pois coñecendo un pouco como traballa esta xente de Galicia, de Porriño concretamente, pois que nestas datas de crise escollen tamén a innovación e a creatividade, sobre todo para sacar a súa empresa adiante. Nos quedamos aí. Mira aí, dalle a pantalliña, oh, que despedimos dende o aire hoxe, que temos a posibilidade. Pois nada, Luis, despedimos dende o aire e con moitísima sorte porque xa o viron temos un ceo completamente despexado. Así que con estas imaxes dende o aire, como dicimos, chegamos ao tempo da información do agro.